que non, para que sean a primeira vez que veñen aquí, pois nada, simplemente decir que o FED é un evento de carácter bianual que se celebra, que o celebra a Asociación Galega de Deseño e que, bueno, pretendemos que sexa un punto de encontro para todos os profesionais e alumnos de escolas de deseño, pois un punto de encontro onde poder conocernos, falar, escoitar, aprender e intercambiar experiencias. Gustaríame dar as gracias a todos os que fan que o FED sexa posible. En primeiro lugar, aos socios e socias da Asociación Galega de Deseño, que son os que idearon o FED xa hai 7 anos e que o continuaron facendo edicións hasta o día de hoxe e bueno, dedicándole infinitas horas, axudando a financialo e bueno, darlle as gracias a todos porque non sabedes a cantidad de traballo que hai detrás de todo isto. Despois, en segundo lugar, o noso principal patrocinador, que é a Gavi, en especial a Jacobo Sutil, que está aquí comigo, por apostar polo FED durante todos estes anos e saber ver a oportunidade que brinda o deseño na cultura e na industria do noso país. E despois aos outros patrocinadores, que sodes todos os que estades aquí, pois por comprar unha entrada e achegarvos aquí hasta Santiago, pois para poder disfrutar disto. Moitas gracias. E ademais, este evento, digamos, que está feito para todos vos e a verdade que ver que ten unha acollida tan grande e que respondedes a nosa chamada, pois a verdade que nos enche de alegría. Gostaríame tamén dar as gracias a todos os colaboradores, ao CEIGAC e ao DIDAC por cedernos os seus espazos para as charlas e os talleres e ao resto de empresas como Gráficas Andoriña, Hotel Moure e Axeitos, e Rótulos Axeitos. E despois a todos os colexios que estades aquí presentes, en especial o colexio Pablo Picasso e máis especialmente a Diego Carracedo por axudarnos a organizar esta mesa de debate con alumnos de diferentes escolas que a verdade que ten unha pinta estupenda. E nada máis, simplemente deixolle paso a Jacobo Sutil e nada, disfrutar do FED. Moitas gracias. Bueno, como decía, quiero comenzar a miña intervención agradecéndolle a la Asociación Galega de Deseño por la organización de esta cuarta edición do FED, que además, como ben decía, os que organizamos eventos, congresos, sabemos o que costa. Todas as semanas anteriores pois son, a verdade, de moito traballo, por tanto felicito a todo o equipo da asociación por organizar este FED, que na súa edición deste 2017 tense convertido xa nun espazo para aprendizaxe, a reflexión e intercambio, así como tamén para tomar o pulso para a situación do sector. O ámbito da edición a deseño é unha das partes máis importantes das empresas culturais, así como ven gañando pouco a pouco o recoñecemento social na súa dobre vertente de ámbito económico e de transmisión de identidade cultural. De feito, podemos decir que os profesionais do deseño son un exemplo perfecto do que se denomina industria creativa. Nese sentido, no traballo dos profesionais, pois hai sempre un emprego de talento que se distingue como unha entidade diferenciada independentemente do soporte no que se faga. O que fai é darlle máis valor aos produtos aos que serve. Tanto o deseño
o deseño gráfico como a tipografía, o deseño de obxectos, o que se fai no entorno digital, aquel que se fai máis para arte, ou que se fai tamén para fines industriais ou máis comerciais, todos forman parte xa da nosa vida cotidiana e nos fan percibir a realidade de unha forma máis estética, de unha forma máis comprensible, e o que nos fai vivir, achegarnos aos elementos culturais en formatos do noso tempo. Esta edición, esta cuarta edición, ten que servir tamén para transmitirnos e para dar fe de todos eses valores, pero é moi importante tamén a relación non só que se establece entre os propios diseñadores, senón tamén a relación dos diseñadores co cliente final. Aquí tamén se tratará no foro métodos de comunicación, novas ferramentas tecnolóxicas, estrategias de achegar ao cliente, todas elas ferramentas moi importantes e que son unha gran parte do valor engadido do vosso traballo. Por a miña parte, dicir que o apoio da Axencia Galega das Industrias Culturais da Xunta de Galicia a este evento bianual o facemos convencidos da importancia da importancia non só do deseño e da edición dentro do ámbito das industrias culturais, senón tamén a creencia de que ten que gañar peso non só a nivel cultural, sino en relevancia a nivel peso económico dentro da facturación das industrias culturais. Disfrutar de todos este evento, tanto os estudiantes como os profesionais, e pensar de disfrutar de esta cuarta edición do FED.